Hola, somos Alicia Alex e vamos vos informar sobre a organización do Día das Letras Galegas e do Cachotri. Como xa saberedes, o día 17 de maio son as Letras Galegas e o 16 o noso instituto organiza un concurso chamado Starling. Este concurso farase en horario lectivo e dividirase en unha hora e media para estar no teatro e dúas horas para recorrer as diferentes estacións do Starling. As obras interpretadas serán As laranxas máis laranxas de todas as laranxas, que é de Carlos Casares, e Isto non é o que tiña planeado, que é de Laura Alvarello. O Stargirl dividirase en unha hora para videoxogos e outra para robótica e audiovisual. Aquí, os grupos dividiranse en dúas partes. Cada unha terá un monitor ou monitora que lles vai guiando por todo o circuito. En cada estación vai haber un monitor ou monitora que vai recollendo todas as puntuacións. Asemade, de cada participante terá que ter unha tarxeta que acredite o seu paso polas probas. É preciso ter o selo en todas as probas para poder acceder ao cachotri. Os alumnos Lucía Vila e Emma López de cuarto e Álex Vázquez de segundo van estar disponibles toda a mañá para resolver as dúdas que poidesen xurdir. Ao mediodía xántase no centro, polo que hai que traer comida. Despois, en horario de clase pola tarde, teremos unha actuación performance do artista Xerafín Marcos e algúns xogos populares. A maiores, traer un traxe tradicional galego sumará un punto ao estar. E agora vou vos falar do Cachotrip. Este é a viaxe lúdico-educativa que se realiza a fin de curso como premio á participación en diferentes actividades realizadas ao longo do curso. O custo da viaxe confinánciase entre o alumnado participante e o instituto, grazas ás axudas e os premios que fomos recibindo ao longo do ano. Ademais, cada actividade na que se participe ou se gañe sumará un bono desconto e a actividade podería vos salir casi gratuita. As actividades que contan para o Cachotrip son gañadores do concurso Máis que Palabras, gañador ou gañadora do concurso Microtextos Teatrais, as tres mellores puntuacións do Stargirl e vir con traxe tradicional, como xa vos comentou a miña compañera. Participación no Club Antifaz, no equipo de dinamización lingüística, no grupo de extraescolares, no concurso Youtubeiros e no grupo de teatro. O concurso de videoxogos terá dúas categorías. O Stargirl base, que é para primaria, para primeiro de ESO, consta de un pasapalabra en galego, un xogo de gramática e dous xogos de habilidade. O Stargirl avanzado, que é para segundo, terceiro e cuarto de ESO, este constará dun pasapalabra de tecno, un xogo gramatical e dous xogos de habilidade. Agora vamos a falarvos das diferentes estacións. Vento ferido, ides ver unha escolma de book trailers feitos por alumnado de terceiro da ESO. O único que tedes que facer é escoller o que máis vos guste, tendo en conta que deben citar a ler o libro do que fala. Os escuros soños de Clío. Aquí ides ver unha proxección dos contacontos que se presentaron ao concurso Máis que Palabras, organizado polo Departamento de Lingua Galega. O único que tendes que facer é votar polo que máis vos guste. Xoguetes para un tempo prohibido. Ante vos ides ter unha exposición con mostras do Fedellar nos talleres de tecnoloxía. Escolled o tremello que máis vos guste ou que máis original vos pareza. Deus sentado nun sillón azul. Ao sentarvos no máxico sillón azul ides sentirvos imbuidos polo espírito de Carlos Casares. Respondede ás preguntas que vos formulen as nosas xornalistas mentre os vosos compañeiros vos ven por periscopio. As laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Grazas ás gafas de realidade virtual accederedes a cinco contornas que recordan obras de Casares. Se atinades tres ou máis, entrade na gran mecánica experimentada os límites da realidade virtual. Toribo revoluciona o tráfico. As monitores desta estación poñeramos un circuito con obstáculos que relaciona diferentes cidades que tiveron que ver coa vida de Casares. O obxectivo deste xogo aquí o Lego sortee todos os obstáculos en tirálos no menor tempo posible. Cambio en tres. Nesta estación concursaredes en grupo. Trátase de atinar no recipiente que contén a resposta correcta ás preguntas que iredes vendo na pantalla sobre a obra de Casares. Ilustrísima, esta é unha estación didáctica elaborada e construída polo alumnado de cuarto para que vos achegueres dunha forma máis lúdica a vida de Casares. Para iso botaron man de elementos robóticos programados con M-Block, Lego e Arduino. Un polvo xigante. Nesta instalación podedes interactuar con o noso enorme polvo mecánico. O movimento dos seus raxos está controlado por uns ervos que foron programados a través de Arduino. Como polvo é un animal moi inteligente, veredes que podes seguir cos seus ollos os movimentos que fagades. Estad atentos!
Lolo anda en dron, unha mostra de voo con drons que encantaría a Lolo, aínda que el só andaba en bicicleta. E agora que xa estades informados, só queda esperar a que chegue o día.